Ola, son Teresa, a vicepresidenta da Asociación de Mulleres Rurais de Urdilde e vou vos enseñar como se fan estas chulas de pan. Para facer esta receta necesitamos pan do día anterior, leite tibio para ablandar o pan, fariña, ovos, azúcar, lévedo, ralladura de limón, unha copa de anís, azúcar glas para botarlle por encima e aceite de girasol para freír. Cortamos o pan, ímolo botando nun bol, para despois botarlle a leite tibia. Agora xa está o pan. Agora botamos a leite tibia, xa quentei antes para ter un pouquinho adiantado. E vamos machacando para que o pan se desfaga. Imos añadindo leite según nos faga falta. Isto antes facíase moito, cando se iba a erva seca, e iso levábase para comer cando era a hora da merenda. Agora xa se perdeu esa tradición, pero bueno, en algúns sitios ainda se sigue facendo. Agora xa está desfeito, agora añadimos os ovos, en este caso vou botar 5. Volvemos a mezclar. Agora está mezclado o pan cos ovos, botamos un pouco de azúcar, según o que queira máis dulce, o que queira menos dulce, pois botalle menos. Volvemos a mezclar outro pouco. Agora añadimoslle unha copiña de anís. Volvemos a mezclar outro pouquiño. Agora imos botar un pouquiño de lévedo. Botamos o lévedo. Mezclamos. A ralladura de limón. Xa está, vale. Se alguén lle gusta que lle sepa máis a limón, pois pode botar tamén o zumo. Eu boto un pouquinho de ralladura. E agora, por último, imoslle botando fariña para facer unha masa un pouquinho compacta, pero non fai falta que sea moi espesa. Agora xa está, xa quedou unha masa que se pode coller ben ca cuchara para botar na sartén. Podémola deixar a repousar como 10 minutos ou así, para que os ingredientes todos collan un pouco de sabor, se mezclen mellor, para que se lle vese mellor o sabor despois ao comela. Agora xa pasaron uns 10 minutos, puxen unha sartén non moi ancha, pero máis ben fonda, con aceite de girasol, para ir botando as cucharadiñas de masa para que se fagan as chulas. Non hai que botar moitas xuntas porque, como lle botamos un pouco de lévedo, pois solen crecer un pouquiño, entonces hai que botar de poucas en poucas. Vamos botando as cucharadiñas. Xa está, si se chega. Agora vamos dando a volta. Se elas van flotando, según hai que darlle a volta, se elas suben para arriba, se lle vai dando a volta, deixanse dorar. Agora cogemos unha espumadera para... Se dorme un pouquinho, xa sacamos, porque isto como é pan, ovos, leite e fariña, logo se fan. Vamos a quitar as primeiras. Está.
o máximo posible. Sempre quedan algúns grumiños da masa que se solta, pero estes están moi ricos. Nos aproveitamos. Sacamos as últimas. Espolvoreámolas con azúcar glas. Aquí están as miñas chulas de pan. Espero que vos gusten a todas. E todos, claro.